Rianxo despide xullo coas noites de jazz, arrancan mañá martes co concerto da Big Band e pasarán polo municipio José Nine Cuarteto, Cuarteto TBA e los Hot Chocolates. O Auditorio de Rianxo foi o lugar escollido para debullar a programación dunha nova edición do Festival Noites de Jazz. A Praza de Rafael Dieste será o centro neurálxico desta celebración que se vivirá do 28 ao 31 de xullo. Todos os anos reunimos primeiras espadas do jazz galego, incluso tamén a nivel internacional, e que reúne na Praza Rafael Dieste aficionados, profesionais, como digo, pero tamén outras persoas de fora do jazz que moitas veces descubren este xénero por primeira vez e os acaban enganchando, ben como ocio ou ben incluso a outro nivel. De feito, estábamos comentando que estas actividades paralelas que tamén levamos a cabo todos os anos no marco do festival, a Jam Session, a Big Bang, os cursos de swing. Cada vez son máis demandados. Jam Session, que arrancou 1 de xullo e vivirá a súa segunda xornada o 31, mentres que o curso de Big Bang comezou este mes e desenvolvese os martes e xoves de xullo. O festival arrancará mañá martes co concerto de apertura da Big Band. Levamos 5 edicións seguidas coa Big Bang e cada día é máis exitoso ver que chavales desde xovenciños hasta músicos profesionais que se acercan desde Sanxenxo, Pontevedra, Coruña, incluso Noia, a Estrada, de distintos sitios, vai funcionando, vai collendo cada vez, como digo, máis swing, e vai funcionando de tal forma que xa non só a nivel formación que tamén e de disfrute por ese día, sino que xa se convirteu nunha acollida todos os anos, no que xa conta con ese curso. Cada día somos máis, este ano de feito seremos uns 35 músicos. E interpretará un repertorio variado. A programación continúa o mércores con José Nine Cuarteto. Prácticamente feito a base de estándares, inda que sempre hai estándares, como neste caso o repertorio que traio, son estándares non tan estándares. Me vou a explicar facilmente. Os estándares de jazz son temas moi antigos, digamos, que compositores que xa non están, e son de compositores contemporáneos, incluso hai algún tema meu, polo cal eu tamén me incluyo na composición contemporánea, e son tratados basicamente como estándares de jazz, con hard bop e demais. Os temas que traemos, como xa digo, son de compositores ahora contemporáneos, pero son tamén arranxados por min. Polo cal a proposta, sí que é verdade que de temas de estándares, pero con arranxos meus. Tamén terei a colaboración dun saxofonista que vai axudarme a facer un tema. O xoves será quenda de Cuarteto TBA e o venres pecharán o programa Los Hot Chocolates. Ademais, entre o 26 e o 30 de xullo desenvolvese un curso monográfico de baile. Vamos a ofrecer dúas modalidades, como sempre nos ofrecemos nos nosos obradoiros, unha de line dance, que é unha modalidade individual na que vamos a explorar no mundo da expresión corporal e do jazz a través de diferentes coreografías. E por outra banda, vamos falar de baile social. Swing como modalidade de baile non existe, é dicir, ao carón do swing nacen moitos bailes, dende o charleston ata o lindy hop e o jive. Son modalidades que se nutriron ao longo de, eu creo que de 80 anos, o sea, isto nace nos anos 20, 80 non, xa vai para 100, porque isto nace nos anos 20 con propostas que xa veñan un poquinho de atrás e se desenvolve hasta nosos días. Cursos que se imparten no Centro Sociocultural Auditorio de Rianxo. Os concertos que arrancan mañá inicianse ás 10 da noite e o seu centro neurálxico será a Praza de Rafael Dieste.